o 6 Pascua este año decidiu facer o PDI no monte. Efectivamente, Carla, este ano o PDI será do 9 de xuño ao 13 de xuño. Ali encontraredes orientación, arte do monte, formigas, ras, microorganismos e moito máis. E o coche dorado que tes aí no garaje, que? O tío, marchou o lume. Pois está guai. Mercedes. Que é un Mercedes Sí, clase C. Chicos, queredes vir con nos ao PDI do 6 Pascua este año? Claro, por que non? Esperámosvos en Meaño.